eu non me podo dividir, eu son unha persoa, e como persoa teño unha sensibilidade que me desperta a fe, e o compromiso coa fe, e outra sensibilidade que me desperta o amor á terra, o amor á lingua, o amor a Galicia. Para min, hasta o concilio, a religión era unha cousa moi seria, moi valiosa, moi todo o que queiras, pero que estaba como hace 20 séculos, non? Que viña así, e que tiña unhas obligacións, unhas exigencias e todas esas cousas, pero eu non entendí nunca, hasta que veo o concilio, e a mí me colleu con anos suficientes para entendelo, que a cuestión, a religión tamén ten que adaptarse ao momento que vive cada un, e non é igual a vivencia religiosa e a vivencia de fe de un señor que vive no século XIII, a outro que vive no IX e a outro que vive no XXI. Para min é evidente que se Deus nos fixo home e muller, pois a Iglesia ten que estar formada por homes e mulleres, e en situación de igualdade. Por exemplo, eso, o do sacerdocio da muller, que é o primeiro que sale porque é o que máis chama a atención, non? É realmente unha institución en que esa parte aínda non está salvada. Sí, me resulta penoso que unha iglesia que, por un lado, eu quero a iglesia, pertenezo a ela, e creo que ten moitos valores e que fixo moitísimas cousas na sociedade e no mundo, pero iso me parece unha pena, unha limitación, é algo que non teño sempre a seguridade. Eu teño a seguridade de que iso chegará. Más que percibir que hai cambios, porque a iglesia é moi difícil de ver os cambios, o que veo é que non vai poder resistir o empurrón que está dando a sociedade, porque es que estás vendo que unha muller está servindo para todo, e que pode ser jefa de todo, e que pode ser, e cada vez con maior facilidade, pois resulta que as políticas ou as científicas ou esos están, xa cantidad de cousas en mans de mulleres. Aí a razón que te dan, que é absurda, é que Xesús non ordenou mulleres. Esa é a razón que che dan. Ahora, eso non é razón, porque Xesús non podía ordenar mulleres, como Xesús non foi en un tren nin colleu un avión. Entonces, claro, esta movida de posconciliar, que por outra parte traía, por un lado, a igualdade de mulleres e homes e todo eso estaba aí latente, e despois a encarnación da Iglesia no pobo, e a encarnación da Iglesia no pobo abarca pois todos os aspectos que ten a Iglesia, todos os aspectos que ten o pobo, non? Entonces, por exemplo, a lingua, vamos a supoñer que en Galicia tivera unha lingua propia, entonces, que estuvera excluída da Iglesia, e que cando pasa a Iglesia dá vía libre ás linguas vulgares, por así decirlo, para que se celebre para que as celebracións sean en esa lingua, en francés, en inglés, en español, en o que sexa. Entonces ti colles en galego non. Por qué? En o momento do concilio a nosa lingua vernácula era o castellano, porque ninguén pensaba en que o galego puidera ser lingua de alguna maneira oficial para nada, fora de a xente que estaba na plaza, un poema, un villancico de Nadal ou unha canción de Antroido era para o único que se recoñecía que o galego pudiera existir, e o demais, pois nada, era xente que mal falaba, que non sabía falar, a xente ignorante, a xente torpe, a xente que non ten outra educación, que era que falaba galego como podía. Claro, por exemplo, en Crucillada pois foi un froito de eso, non? Bueno, pois que outra cousa pode haber na Iglesia en galego tamén? Pois unha revista de pensamento, que hasta ese momento non se pensaba, porque xa che digo que ainda que pensaras en falar en galego, pois falabas en galego pois catro parvadas. Por un lado había que despertar Galicia, que Galicia todo o mundo sabía que estábamos atrasados, e había que darlle máis nivel,
Despois había que enseñarlle a xente a valorar a Galicia, porque Galicia estaba moi despreciada polos galegos, empezando por a lingua, porque esa lingua, a nosa lingua non servía para nada, porque empezabas porque cando subías de categoría xa non podías usala. Entonces, pois fíxate, no 1977 estaba bastante vivo o impulso lingüístico, pero moita xente non estaba unido á lingüística religiosa, estaba tirando pola lingua, pero por outros camiños, e a xente religiosa non lle iba a cousa do galego. Nós tuvemos que facer un pouquiño unha cuña moi difícil de facer, que é por un lado entrar coa lingua e ao mesmo tempo entrar co cristianismo axornado. Eran as dúas cousas, tiñan oposición, tiñan dificultad, porque hai xente pechada á lingua galega e hai xente pechada á renovación conciliar. Entón se xuntan as dúas oposicións e quedamos no medio un grupo moi pequeno que asumamos a renovación da liturxia e da lingua e non tiramos para diante.